Hola errantes, gracias por estar aí, benvidos de novo. Hoxe iremos a un lugar que está na costa galega, e este lugar é en no Val Miñor, en Nigrán. A parroquia é Panxón. Hoxe preséntase un día bastante idóneo porque vai moito sol e a verdad é que visitaremos o templo que ali se encontra, as vistas desde un lado e dende outro, bueno, non sei, moitas cousas e información que irei dando no vídeo que agora vades a mirar. Iremos por unha nacional que vai todo pola costa, falarei sobre esa nacional e, como non, sobre o lugar, esperando que vos agrade. Intro e o lío. Ben, saindo do concello de Tomiño, atravesarei o concello do Rosal, o concello da Guarda, o concello tamén de Santa María de Oia, ata chegar ao concello de Baiona, que tamén atravesaremos, indo sempre pola Nacional 552. Na ponte de Ramallosa entro xa no concello de Nigrán e collo a Nacional 325 para entrar de seguido xa na parroquia de Panxón pola rúa Arquitecto Palacios. A Nacional 552 foi creada en 1986, ten máis de 70 km. É unha nacional que atravesa municipios dende Vigo, Tui, Tomiño, O Rosal, A Guardia, Oia, Baiona, Nigrán, ata chegar de novo outra vez a Vigo. Todo isto vai gran parte pola costa atlántica, na parte suroeste de Galicia. E tal día como hoxe, 1 de marzo, pero do ano 1493, chegaba a carabela da Pinta, unha das carabelas na que Cristóbal Colón foi ata América. E aquí hoxe en Baiona celébrase ese momento histórico. E collo, atravesando a ponte de Ramallosa, a Nacional 325 para adentrarme xa no municipio de Nigrán. Chego á parroquia de Panxón. No primeiro sitio onde me deteño é no paseo marítimo, a contemplar estas hermosas vistas. E aparte de observar estas maravillosas vistas, me degusto uns bombóns que saben a gloria. E continuo visitando para que tamén vos vexades Panxón. E saio do paseo marítimo para seguir pola estrada EP 2104 que vai pola rúa de Tomás Mirambel e podes observar a praia da Madorra. E xa de seguido entrar na rúa de Area Fofa e poderedes observar tamén a praia de Area Fofa. E saio do barrio de Area Fofa para xa coller, pasando por outro barrio Feitales, a subida a Monteferro. Pararei en outras dúas pequenas calas con dúas pequenas playas, en Arribas Blancas e en Seixos Negros.
De frente o Concello de Baiona, as bateas dos Mexillóns e, como non, o Océano Atlántico entrando no muelle de Panxón. Dende aquí arriba a observación é privilexiada e majestuosa. Primeiro collemos a rúa de Monteferro para chegar ata arriba de todo. Monteferro é un anaco de terra e roca que se adentra no Océano Atlántico casi 1,5 km. Se levanta un monumento granítico de 25 metros de altura, que fai representación á Virxe do Carme, patrona dos mariñeiros. Tamén se lle coñece polo monumento Os Mártires do Mar. Foi creada polo escultor vigués Manuel Gómez e inaugurado en 1924. O propósito deste monolito era que foran recibidos por esta enorme figura os que se estaban acercando desde moitos puntos do océano. Dende aquí podedes ver, como a min, a ría de Baiona. De frente, o parador. E agora vou por un sendero para chegar pola outra parte da punta de Monteferro a poder observar as Illas Cíes e para que vos tamén podades miralas como a min. E tedes enfrente as Illas Cíes, logo un pouquiño a dereita ese o Cabo Home e a entrada á ría de Vigo. E despois desta pequena camiñata detéñome nos merenderos de Monteferro para tomarme unha empanadilla e un zumo. E sigo ca ruta agora para baixar ata o barrio de Cova de Xabel, ver outra perspectiva dende o outro lado do monte Monteferro e para logo baixar ata Cansadoura tamén e mirar unha perspectiva xa dende abaixo. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. E aí tedes as Illas Cíes de frente e de novo o Cabo Home á dereita, ca playa de Cansadoura. Agora está a marea baixa, cando está a marea un pouco máis alta, veñen moito a facer surf aquí. As Illas Cíes é un archipiélago que está formado por 3 illas. A do norte é Monteagudo, a do medio é a do Faro e a do sur é San Martín. E agora métome polo barrio de Tomás Mirambel pola carretera EP 2104, donde collo no supermercado, un supermercado no que podes puñar o sello os peregrinos e tomarme algo, para logo ir ata o centro de Panxón. Ali se encontra un templo que é o Templo Votivo, que foi un proxecto de Antonio Palacios. Foi construído entre os anos 1932 e 1937. Ao lado do templo hai unhas ruínas de un arco visigótico do século VII,
que serviron de elemento inspirador para esta edificación. Ahora, como vedes, está con andamios e demais, pero é porque o están reformando. Vou mostrarvos unha foto como realmente é, e así estará dentro de uns cuantos meses, pero agora mesmo está como o mirades. Aquí tedes o arco no que se inspirou para facer o templo e o templo sin os andamios, desde varias perspectivas. E no seu interior destaca o xogo cromático e texturas, mosaicos policromados, a lámpara. A construción foi feita por un home nativo de Panxón, Don José Mojimes, que tamén hai unha rúa que está ao seu nome. E logo seguiu as directrices do arquitecto Antonio Palacios. Impresionante. Evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. E despedímonos, a Anduriña e eu, deste lugar que para min sempre quedará no recordo, e sei que volverei a visitar. Ao final, sempre hai camiños que van hacia dentro, e a mellor maneira de percibir eses camiños é entrar nun mesmo. Sen máis, ata a próxima, errantes.